Que tal, como están? Benvidos a un novo preguntoiro. Continuamos a falar cos representantes políticos de Santiago nesta semana. Hoxe acompáñanos aquí no plató o voceiro do PP, Agustín Hernández, co que imos conversar dos asuntos que están de actualidade nestes días na nosa cidade. Agustín, benvido, moi boas. Hola. Pois imos comezar, Agustín, polos orzamentos, inda que xa falamos moitas veces, en principio, eses orzamentos estarían máis ou menos pechados, de feito xa están nos servizos técnicos do Concello, pero iso sí, onte aínda había unha última reunión entre Compostela Aberta e o PSOE, no que aínda parece que se van a aceptar algunhas das ideas dos socialistas. Vostedes, dende o Partido Popular, falaban de escurantismo neste proceso de negociación, tamén criticaban o atraso na documentación, vostedes fixeron varias peticións porque faltaban algúns informes, e tamén falaba vostede dun pacto nos despachos entre Compostela Aberta e o BNG. Bueno, pois a verdade é que poderíamos utilizar moitas verbas para definir o que acontece cos orzamentos do Concello. Escurantismo sería unha, como consecuencia de que aínda nestes momentos non coñecemos no grupo municipal maioritario da oposición o alcance, o contido e o expediente completo. É inaudito que aconteza algo semellante, que nós non teñamos a información na que están traballando os funcionarios da intervención dende onte, de acordo coas informacións que nos temos. Por lo tanto, pois escurantismo, a saber cales son as razóns para practicar ese escurantismo por parte do goberno. Tamén desprezo non persoal a este portavoz, humilde portavoz da oposición e os resto dos concelleiros do meu grupo, sino desprezo os nosos votantes, miles de votantes do Partido Popular, que lóxicamente están preocupados pola situación da cidade, que poderíamos aportar ideas, que poderíamos avaliar e opinar ao respecto dese documento, e que non temos coñecemento do mesmo, e polo tanto, pois a verdade é que temos que pensar que este goberno ten pois unha senda conformada ao respecto da aprobación dos orzamentos, como consecuencia da ausencia dun concelleiro do Partido Socialista. Curiosamente, o Partido Socialista, que era determinante fai uns meses, xa fai moitos meses, agora é unha forza residual. O BNG, que era residual fai eses meses, agora é unha forza determinante como consecuencia de que 10 más 2 son 12, e o Partido Popular máis o PSOE temos tamén 12 como consecuencia desa actuación irresponsable do Partido Socialista que leva meses sin resolver esa situación do señor Barba, non? Por lo tanto, bueno, a verdade é que non soamente é unha realidade que existe ese escurantismo, que existe ese desprezo, sino a verdade é que temos que pensar que existe ese pacto, ese xogo coa cidade que está practicando tanto o BNG como Compostela Aberta, por suposto, utilizando a cidade e non servindo a cidade como debería de ser. Nós temos claro que a nosa única sinal de identidade, o noso único motivo de actuación no Concello é o beneficio dos veciños e das veciñas. Dá a sensación de que aquí o xogo está alonxado da cidade, que Santiago está sendo utilizada polo BNG e polas mareas para resolver cuestións alleas aos intereses dos santiagueses. Tivemos ese apoio da Marea in extremis ao orzamento do señor Lores en Pontevedra e creo que nese momento quedou pechado o acordo orzamentario de Santiago de Compostela. O señor Cela tenta facer que fai, decir que está negociando, decir que vai a ser moi duro e que vai poñer en riba da mesa moitas condicións, pero creo que todo está cociñado dende fai semanas. Como ben vostede apuntaba, neste caso, nesa votación no pleno dos orzamentos, sí que chegaría ese apoio do BNG a Compostela Aberta, neste caso, porque hai este problema, o PSOE, como xa temos falado, está sen un concelleiro, co cal, e supoñemos que cando chegue ese pleno vai seguir sin o concelleiro, porque o proceso parece que vai para longo esta complicación. Cree, polo tanto, que no inicio xa das negociacións dos orzamentos o goberno xa descartou dende un principio o PP, estaba claro que ia negociar xa co BNG, que non había outro tipo de negociacións, a pesar de que houbo algún contacto con todos os partidos, incluído o PP. Nós temos claro que somos a única forza da oposición no Concello de Santiago de Compostela. Obviamente temos asumido ese papel en defensa dos intereses dos veciños e das veciñas, pero creo que nesta vida, especialmente en política, as formas son importantes. Non é de recibo
que nós teñamos que solicitar documentación á Concelleira o día 4 de xaneiro, que repitamos esa petición o día 24, que non teñamos ninguna resposta, que nunha petición persoal a Concelleira afirme que vai remitir a información, estamos a falar do día 30 de decembro. Bueno, nesta vida temos que ser serios, si decimos que imos remitir unha documentación, temos que remitila, si temos reflexionado respecto de que o Partido Popular non vai ser unha forza co que desexamos falar, pois o lóxico é falar claro, decir que o Compostela Aberta non conta co Partido Popular para nada, e, lóxicamente, nós non temos ningún problema en asumir ese papel, pero o que non é de recibo, insisto, é que os lexítimos representantes dos veciños e das veciñas de Santiago de Compostela que votaron no seu día e que consideran que o Partido Popular é un partido merecente de representar os seus intereses, que nós, que representamos a eses veciños, non teñamos acceso a un expediente que, insisto, está nos diferentes despachos do Concello. É un desprezo inusitado, inaudito, que a verdade é que amosa unha forma de ser sectaria que, en definitiva, é o que en realidade é Compostela Aberta e este alcalde, non? Dá a sensación de que é unha persoa afable, de que é unha persoa negociadora, pero, insisto, nós non tivemos oportunidade de negociar porque non tivemos acceso ao expediente completo, non coñecemos as bases de execución, non coñecemos as subvencións nominativas, non coñecemos a distribución por programas das diferentes cantidades, bueno, polo tanto, non temos información para, pois, conformar unha opinión ao respecto deses orzamentos, que, por certo, están a ser publicitados polo goberno nas súas redes sociais, dentro deses círculos de Compostela Aberta, na oficiña da Asamblea de Compostela Aberta. Bueno, é un desprezo absoluto a unha parte importante da cidade, non? A marxe de que vostedes sintan ese desprezo no procedimento, nas negociacións, que idea lles houbera gustado aportar a esos orzamentos por parte do PP? Bueno, que sería positivo para a cidade? Nos avanzamos na primeira contestación que remitimos á Concelleira solicitando pois a ampliación da documentación e que fora, digamos, completada ata contar co 100% dos orzamentos. Nos xa avanzamos que cuestións como a diminución das subvencións nominativas, que cuestións como incrementar a política cultural, a política social, como millorar algunhas das infraestructuras, nalgúnas delas estamos de acordo, cumprir esas proposicións, esas mocións que foron aprobadas, moitas delas por unanimidade. Bueno, a verdade é que creo que Compostela Aberta non amosou ni un só minuto de vontade negociadora co Partido Popular. Esa afirmación queda reflectida claramente no resultado de que 22, creo que iniciativas, según o propio goberno, dos diferentes plenos foron incluídas no orzamento. Desas 22, únicamente 2 son consecuencia de iniciativas do Partido Popular, non? Por lo tanto, claramente, pois están amosando que non existe ningún tipo de vontade ao respecto de chegar a acordos co principal partido da oposición. Volvo a repetir, bueno, pero é que é certo que esa situación anómala do Partido Socialista pois produce ese efecto de que únicamente Compostela Aberta necesita do BNG. Xa temos escoitado moitísimas veces ao señor portavoz do BNG explicar os problemas que acontecerían na cidade de non aprobarse os orzamentos, non? Dá a sensación de que está o señor Cela pois aplicando a sutura antes de ter a herida para logo despois xustificar un eventual apoio a eses orzamentos. É certo que na negociación dos orzamentos nos que están agora mesmo en vigor, nos orzamentos de 2016, xa foron moi críticos. Neste caso, todos os partidos da oposición foron moi críticos como se levara a cabo esas negociacións por parte de Compostela Aberta. Falaban de que non houbera diálogo, non houbera boa disposición. Nesta ocasión repítese, polo tanto, a historia ou aínda é peor ou non sei como xulgaría vostede? No referente ao Partido Popular aínda é peor. Temos menos diálogo que o ano pasado. Nos o ano pasado solicitamos a Compostela Aberta, por exemplo, pois a diminución controlada das subvencións nominativas. Compostela Aberta non soamente incrementou as subvencións nominativas, sino que tamén pois eliminou de xeito sectario subvencións nominativas e incrementou subvencións nominativas en ámbitos que nos considerábamos que non eran necesarios. Tamén solicitamos a Compostela Aberta que incrementara o gasto social de acordo co compromiso de Compostela Aberta ao respecto desas cuestións. Solicitamos o incremento do gasto en materia de instalacións deportivas, por exemplo, en infraestructuras. Tamén solicitamos a Compostela Aberta que pois tentaran atopar máis recursos noutras administracións para incrementar
o montante total do orzamento. Bueno, todo iso foi rexeitado por Compostela Aberta o ano pasado. Nos tivemos inevitablemente que votar en contra dos orzamentos. Os orzamentos foron aprobados grazas ao apoio inestimable e imprescindible tanto do BNG como do PSOE. Tamén temos que lembrar que o señor Noriega, sin dedicar un só minuto a conformar un goberno estable, tivo uns orzamentos grazas á colaboración inestimable do PSOE, e agora, pois non soamente o PSOE vai permitir a aprobación, sino que esa ausencia pois facilita aínda máis pois que Compostela Aberta poida chegar a un acordo co BNG deturpando o sentir popular das eleccións municipais, puesto que temos que lembrar que todos os santiagueses, todos os composteláns, votamos para ter 25 concelleiros no noso concello. Agora temos 24 pola situación anómala do Partido Socialista e, polo tanto, é un timo á sociedade de Santiago de Compostela. Imos seguir avanzando porque neses orzamentos está previsto nun principio que haxa unha partida para elaborar un plan no ámbito turístico, un plan para a cidade no ámbito turístico. Hai días facía tamén a concelleira desta área un balance moi positivo do que foron os datos a nivel turístico en Santiago, e tamén vimos de estar en Fitur, ou veñen de estar en Fitur os membros do goberno, e por parte do Partido Popular denunciaban de algunha maneira que nesa Feira do Turismo Internacional de Madrid non vían unha proposta clara de oferta turística, un plan de promoción turística. Pensan que hai unha estrategia clara neste ámbito por parte do goberno? Bueno, é evidente que non hai estrategia dende o momento en que no propio orzamento do vindeiro ano aparece unha cantidade para iniciar a redacción do plan estratégico. Non era sin tempo, non? Ese plan estratégico. A verdade é que é lamentable que o plan estratégico que rematou o 2015 non teña pois a súa continuación cun plan estratégico 2015-2020. Agora imos ter un plan estratégico, agardo que no vindeiro ano, 2017, temos que preparar o Xacobeo 2021. A verdade é que por comparecencias que non quede, o alcalde deu unha comparecencia para pois dar os datos de ocupación e resultado turístico do ano 2016, logo despois, non sei se foi antes ou despois, a concelleira de turismo, dúas para dar uns datos onde realmente a actuación do Concello foi máis ben escasa. Non coñecemos directrices, non coñecemos políticas prioritarias, tivemos vacante a xerencia de Incolsa como consecuencia dese cese, digamos, ideolóxico que adoptou este goberno, e logo despois pois temos ese espectáculo da concelleira e do alcalde acudindo a Madrid para recibir un premio, o do Portal Trivago, que, por certo, gustaríame lembrar que foi exactamente o mesmo premio que recibiu a nosa concelleira Reyes Leis o ano 2013. Prácticamente a nota de prensa de 2013, gobernando o Partido Popular, é semellante a nota de prensa do 2017 gobernando Compostela Aberta. Bueno, unha xuntanza con Lufthansa, a reunión das cidades patrimonio. A verdade é que nós pensamos que non houbo moita novidade. Nós creemos que é imprescindible que Santiago de Compostela estea en Fitur, probablemente máis a nivel técnico que a nivel político. Tamén é bon que o alcalde pois aproveite para pois ter contactos. Sería tamén bo saber se o alcalde aproveitou para ter contactos a nivel técnico, a nivel político nos ministerios en Madrid, aproveitando pois ese desplazamento, pero en todo caso, insisto, creo que Fitur 2017 para Santiago de Compostela foi unha oportunidade perdida. Cree que se desaproveitou, polo tanto, esta feira de máis turismo? claro, auga, oportunidade perdida. Non sei se pensa, polo tanto, que nesa avaliación ou nese balance que facían por parte do goberno deses datos positivos do 2016, de feito batíronse récords de chegada de peregrinos, récords de pasaxeiros no aeroporto, bons datos de pernoctacións, aínda que no sector da hostelería non eran tan absolutamente optimistas, pero esa era a avaliación que facía o goberno. Vostede pensa que non é mérito do goberno que se produciran este tipo de datos? É un feito cuestionable. Incrementamos o número de peregrinos, incrementamos o número de visitantes, pero a min gustaríame escoitar o alcalde falar de datos, falar de informes, falar de estadía media, falar de incremento da calidade, non tanto da cantidade. Creo que temos que reflexionar ao respecto da cantidade, especialmente no referente ao Camiño de Santiago. Podemos matar
ese fenómeno absolutamente pois que non ten marcha atrás, pero podemos matar o Camiño de Santiago a base de falar da cantidade de peregrinos. Creo que é importante falar pois da excelencia no Camiño de Santiago, da excelencia na cidade, que coñecemos o respecto do plan especial do casco histórico, que coñecemos o respecto das actuacións do goberno para incrementar a estadía media, que coñecemos do goberno o respecto, por exemplo, de Área Santiago, que é o que fixo en Fitur en colaboración con Área Santiago para non soamente publicitar a nosa cidade, sino en toda a Bisbarra, a comarca, o Barbanza, incluso Galicia inteira, porque Santiago non deixa de ser o punto central e o punto de partida de moitos pois lugares de interese da nosa comunidade autónoma. Donde está esa política? Pois, lóxicamente, debería de estar no plan estratégico. Donde está o diálogo co sector? Resulta sorprendente que, bueno, a única proposta diferente a facer balance do alcalde foi lanzar ese globo sonda, esa cerimonia da confusión da taxa turística, que foi pois unha idea lanzada polo alcalde simplemente para xerar un debate baleiro de contidos, puesto que, lóxicamente, se faz unha reflexión dese calado, tes que ter datos, tes que ter argumentos, tes que ter informes en riba da mesa para poder falar, digamos, con razón, o que non se pode lanzar unha idea que non tiñas nin falada co sector, como amosou o propio sector al amosar e al falar ao respecto, en principio, do seu rexeitamento a aplicación desa taxa sin ter pois realizado un debate no sector do turismo, no clúster, no propio sector da hostelería da nosa cidade, non? Por lo tanto, moita improvisación, moita medalla que non é exclusivamente froito da actuación do goberno local, escasos feitos para avanzar nas cuestións importantes do sector turístico. Por certo que un dos lugares preferidos polos turistas é a Praza de Abastos, e o PP tamén ten sido moi crítico con ese acondicionamento da nave 5. Como sabemos, están os postos baleiros, hai un proxecto para, supónse que para atraer a xente a que visite esta zona da Praza de Abastos, que sería un pouco unha zona máis de ocio. Hai 3 postos adxudicados e o resto dos postos están nun novo proceso, porque quedaron sen adxudicar no primeiro deles, e a vostedes non lles convence nada nin o proxecto previsto, nin as condicións dos pregos, nin que quedara baleiro finalmente. Bueno, a verdade é que como Compostela Aberta e Podemos falan moito do proceso, dá a sensación de que trasladan ese fenómeno interno do seu partido ao resto da xestión, non? Entón, na Praza de Abastos temos un proceso de Podemos e de Compostela Aberta. É o proceso de repetir a licitación, mudando algo o prego. Analizaremos cales son os cambios do prego, porque lóxicamente poden ter efectos sobre os 3 adxudicatarios de 10, polo tanto, fracaso total. Nos advertimos dese fracaso fai un ano, pero ademais creemos que o respecto dos 3 adxudicatarios, nalgún deles incluso existe algún problema que no seu momento coñecerá a veciñanza, non? Polo tanto, probablemente ainda teñamos algún problema a maiores o respecto dos 3 postos que en teoría estarían na primavera. Polo tanto, un fiasco tremendo, unha oportunidade perdida para a Praza de Abastos por falta de diálogo, por falta de profesionalidade, por falta de compromiso coa cidade do goberno de Compostela Aberta, porque estaba advertido, tiña un acordo plenario. Nesa prepotencia que é sinal de identidade deste goberno, pois non respectaron ese acordo plenario, fixeron o que consideraron, redactaron un prego mal redactado, nos advertimos diso tamén, e agora o que temos, insisto, é un fracaso. Calquera veciño pode ir á Praza de Abastos, eu tive en ocasión de estar ali fai 3 ou 4 semanas, e, lóxicamente, por desgraza, o que está é o que estaba, baleira, unha oportunidade perdida. Por seguir co fío do turismo, imos ir cara ao aeroporto. Xa dicíamos antes que se batiu un récord de pasaxeiros durante o 2016, é un punto neurálxico para o turismo o aeroporto, pero nestes días estamos falando máis de outra cuestión, non tanto relacionada coas conexións ou cos viaxeiros, senón co nome do aeroporto. Aí está asinada esa declaración entre todos os grupos da Corporación Municipal para solicitar a AENA e ao Ministerio de Fomento que se cambie de nome, que sería o de Rosalía de Castro. Eu pregúntolle, que viría a aportar cambiarlle o nome ao aeroporto? Pois a verdade é que nós xa advertimos na Xunta de Voceiros que esa cuestión non estaba no debate da cidade, que era unha cuestión que era necesario reflexionar ao respecto dela, non por cuestionar o nome, non por cuestionar a figura de Rosalía, nos estamos de acordo, de feito mudamos a declaración institucional para tentar acadar o máximo consenso, non solamente na cidade, sino en toda Galicia. Pero este é un caso máis de que nunha cuestión onde podería, de feito, houbo consenso,
pois a actuación irresponsable, precipitada de Compostela Aberta, pois pode dar o traste co resultado final, no? Puesto que creo que foi unha precipitación do alcalde presentar esa moción sin falar antes cos voceiros, falar de xeito unilateral coa Real Academia e coa Fundación Rosalía, non pulsar o tecido asociativo, non pulsar o propio Ministerio, non analizar as consecuencias, non falar seriamente coa Xunta, no Parlamento, facer unha rede de iniciativas, de apoios, antes de proceder a aprobación no pleno. No creo que aquí o alcalde tivo presa por acadar ese titular, pero sinceramente creo que esta cuestión podería ter un percorrido millor, non? Agardo que ao final teñamos ese nome engadido ao noso aeroporto, pero insisto, son as típicas cuestións nas que falar previamente podería engadir moitísimo éxito, podería dar moito máis lustre, co cal incluso a figura do aeroporto, a figura de Rosalía, pois quedaría moitísimo máis ensalzadas que a situación que temos agora mismo, donde pois non deixou de ser unha sorpresa, non? Por lo tanto, non están de acordo, satisfeitos coas formas, pero si ven positivo que se lle poida poñer o nome de Rosalía. Obviamente nos xa falamos na Xunta de Voceiros pedindo que o tema quedara enriba da mesa para o seguinte pleno, porque, insisto, nos pensábamos que non era un tema urxente, que o importante era concitar o consenso, daba igual a paternidade, de feito nós non tiñamos ningún inconvinte en recoñecer que a idea veu de Compostela Aberta. Bueno, parece que non veu de Compostela Aberta, parece que veu dunha asociación fai uns meses. A verdade é que resulta sorprendente que incluso o Concello pois negue a maior, afirme que non tiña coñecemento. Eu a verdade é que tive en ocasión de pois visualizar unha fotocopia co selo de entrada no Concello, non? Polo tanto, o alcalde debería preocuparse ao respecto de se hai documentos que aparecen no Concello dirixidos ao alcalde que non acaban na mesa do alcalde, non? Eu preocuparíame no caso de ser alcalde, pero en todo caso, insisto, unha iniciativa que pode concitar unanimidade a nivel de Galicia, por suposto a nivel da cidade, pero que obviamente pois debería ter sido tratada dunha forma, digamos, con máis altura de miras. Pois rematamos, Agustín, cos comedores escolares. Sabe vostede que esta semana facía unhas declaracións un tanto sorprendentes o concelleiro de Educación, Manolo Dios, suxerindo de alguna maneira ás AMPAs que se fixeran cargo dese servizo dos comedores escolares que tantos problemas ten traído nos últimos cursos. Que lle pareceu esa proposta? Pois a verdade é que o señor Dios sorprende xa pouco, porque a verdade é que cada vez que fala de algo da súa competencia, a principal, que é educación, monta un follón. A verdade é que resulta cando menos sorprendente, é mellor que o señor Dios. A verdade é que o alcalde tiña que ter reflexionado respecto da petición que nos fixemos co esperpento dos comedores escolares, que é apartar o señor Dios desas competencias, que, bueno, que dedique o seu tempo á laicidade, ao Foro Galego pola Paz, con todos os respectos para esas cuestións, pero obviamente que non estea no día a día, puesto que ante unha cuestión como a que estamos falando, ante un traballo que fixo de xeito encomiable a Federación de AMPAs, o que debería de facer o señor Dios é, en primeiro lugar, explicar por que non fixo ese traballo o Concello. Estamos falando dunhas enquisas, obviamente, e logo despois analizar as enquisas para pois obter os datos da opinión dos pais, da opinión ao respecto dese servizo, para logo despois tomar decisións para acadar o mellor servizo, que é o que debe de facer o señor Dios para que os pais estean satisfeitos co servizo de comedores escolares, non? Polo tanto, a verdade é que, bueno, fronte a iso, algo de humildade, algo de capacidade, digamos, de análise desas enquisas, o que fixo o señor Dios é sair por peteneras, falar dunha cuestión que non estaba en riba da mesa, tentar pois esquivar a súa responsabilidade e trasladar esa responsabilidade ás AMPAs, e a verdade é que, bueno, non deixa de sorprendernos o señor Dios, pero, bueno, insisto, despois do que aconteceu cos comedores escolares, nada sorprende cando falamos de Dios, do concelleiro. Ben aclarado. Pois así rematamos xa esta entrevista. Agustín, como sempre, moitísimas grazas por acompañarnos. Moitas grazas a vostedes. E a vostedes tamén graciñas por acompañarnos. Mañá volvemos, como sempre, cunha nova entrevista aquí no Preguntoiro.